Dende que saímos do Bierzo levamos 10 xornadas de viaxe a cabalo. Imos collendo gusto á viaxe e a viaxe vai colléndonos gusto a nós. Xa non pasamos as penalidades do Courel a pé en busca de cabalos por aquelas serras. A viaxe comezou a coller xeito co viño amandi que nos deron en Meiside e nos Peares co licor café das Moreiras. Nestas terras veciñas do Ribeiro, se non fora sacrilexio, os curas farían a Eucaristía co licor café en vez de viño. Ben lle gustaba a Otero Pedrallo na rolda das mulleres casadas de Cudeiro. Coas risas do licor café chegamos cantando ás portas de Oseira, onde nos recibe a fachada almofadada. Oseira chámase así porque no río Ursaria houbo osos e ven sendo o Escorial de Galicia. O mosteiro foi fundado a mediados do século X polo rei Alfonso VII con 4 ermitaños benedictinos. Logo o tomou a Orde do Cister e tivo unha vida florecente, sendo centro espiritual e cultural do Cister en Galicia e destacando pola súa botica. A igrexa e os claustros polos que paseamos dannos idea do paso do tempo en Oseira. O esplendor sucedéronse incendios e destrucións, pero os monxes actuais reconstruíron o mosteiro exemplarmente. Acóllennos coa súa hospitalidade e visitamos a biblioteca na que hai miles de volúmenes e invítannos a pernoctar na hospedería. A vida dos monxes é regular e sinxela. Adican 5 horas ao día ao traballo manual na horta, nos talleres, na destilería do licor eucaliptine ou na cociña. Outras 5 horas adícanas a rezar, repartidas en 7 oficios litúrxicos, dende maitines ás vésperas. Ve moita xente a investigar esta biblioteca? Pues moita. Bueno, moita, pues, nos, por ejemplo, como está tan distante de poblaciones, pues, importantes, pues, vienen a pedir datos más que a leer. Algunos creen que van a venir aquí a leer, o sea, que no se presta esto para venir a leer. En cambio, vienen, pues, a buscar datos, pues, para sus trabajos, para de fines de curso, para sus tesis, tesinas, viene mucho. Y yo les facilito todo, o sea, que todavía no tengo... Para nós, a sensación de pasar a noite entre as pedras sagradas de Oseira é un privilexio reservado a buscadores de aventuras. A noite
andamos silenciosamente polo claustro e coas primeiras luces sorpréndennos e emocionannos os cantos e os rezos dos monxes no coro e especialmente a solemnidade da salve gregoriana. En Oseira retomamos o camiño de Vilamarín, onde houbo un castelo medieval no que pelexaron os irmandiños, e hoxe hai un pazo, ou mellor dito, unha carallada no medio dunha granxa de vacas marelas. Sen sentilo, chegamos a Cea, as terras de pan levar, nas que cunha pouca de sorte probaremos as máis famosas bolas de pan de Galicia. En tempos, esta foi unha comarca próspera. O ribeiro exportábase miño abaixo e do porto de Marín os frades traían o polvo e o escabeche. Hoxe queda a tradición de parar no Carballiño a tomar o polvo co pan de Cea e unha cunca de ribeiro. Rabeas pola pineira, rabeas por pineiras, rabeas por ter amores, rabeas por te casar. Se quen son aquelas medias que están naquela ventana, son da filla da Teresa que se casa pra semana. Mentres a panadeira de Cea fai as bolas e as vai metendo no forno, voltan a nós os olores e os sabores da infancia, cando as avoas preparaban a fornada co urmiento guardado nas maseiras. Cando puñan a masa a fermentar, facían 3 cruces e recitaban: Santa Mariña me debo a fariña, San Mamé de la levede, San Vicente la crecente, San Xoán te faga bo pan. Polo forno había que ir ás vésperas das festas, cando as mulleres facían roscas, roscóns e amendoados, e andábamos os nenos lambeteando nas potas ou metendo os dedos nas tripas das empanadas. Se a panadeira estaba de bo humor, cocía pros rapaces un bolo preñado cun chourizo. Logo, cando fomos crecendo, íamos polo forno ver as mozas e facer picardías por ali fora, mentres apañábamos feixes de sarmentos, cestas ou leña. Nos fornos, como nos muiños, teñense feito moitos fillos,
E por dicilo todo, eu aínda non perdín a esperanza de amasar unha boa fornada. Daquela non había televisión nin cociñas eléctricas ou de gas butano nas casas e as bolas de pan eran de 5 ou 6 libras. Agora veñen sendo de 1,5 kg e por 300 pesetas os viaxeiros levamos pan para 2 días, porque me parece que isto de andar da cabalo éche unha cousa que abre ben o apetito. Qué color tiene el pan de cea y qué gusto sí. Y por eso para casarme una panadera me gustaba a mí. Tanto nos abriu a fame o pan de cea que nos encamiñamos cara á primeira churrasquería que se puxera a tiro, e foi resultar que, sen querelo, seguindo polas terras que quedan entre o río Barbantiño e o Arenteiro, nos achegamos á feira de Maside, terra na que hai moita tradición de cabalos. Na mesma churrasquería, en canto chegamos, cóntannos que pola tarde haberá carreiras de cabalos e incluso se fan apostas sobre se os viaxeiros da luz nos atreveremos ou non a participar na carreira de velocidade. O hipódromo de Maside é de luxo, unha explanada no medio do monte chea de polvo e baches. Quixera eu ver aquí correndo a Carudel ou a calquera dos viaxeiros, mesmo a don Jorgito o inglés co seu cabalo enteiro. Pero nós non nos arredamos e acudimos a inscribirnos nas Olimpiadas de Maside. Bueno, vamos a hablar. Vamos a inscribirnos, ¿no? Vamos a marchar. Quizáis por sermos viaxeiros da luz a inscripción nos sale gratuita, pero impón un pouco de respeto ter que correr cos nosos cabaliños que están afeitos a andar o paso e o trote contra destes cabalos do país que teñen máis forza que un tractor. Para tentar a sorte, eu collo o cabalo de Xosé Carlos, o Mustang, que é o máis brioso dos nosos. O Mustang está tan nervioso e ten tanta forza que a piques está de darme un disgusto. Coas mesmas, levei tal susto que quedei fora da carreira e foi mellor así. O sol e a sede castigan as xentes e a tarde invita máis a unha boa sesta que a poñerse a correr por estas pistas cheas de pó. Pero Anso, coa súa visera vermella e o seu cabalo anglo-árabe, está disposto a facerse famoso no hipódromo de Maside e a deixar ben alto o pabillón dos viaxeiros da luz. A carreira, pois, vai a escomenzar.
A pesar da tremenda caída que sufriu na primeira manga clasificatoria, Anso logra pasar a unha segunda carreira. Na segunda ronda ten por rival a Miriam, unha rapaciña nova de Ourense que resulta ser unha excelente xinete e unha dura contrincante. Fatigados polas carreiras de Maside, cheos de po e sudorosos, decidimos seguir viaxe ata o balneario de Carballiño, a ver se coas augas máxicas recuperamos as forzas. As augas deben de ser máxicas de verdade, porque cando chegamos ao balneario está cheo de xentes que veñen aquí ou a Partovia de todas as partes de Galicia e de fora a tomar as augas. Nos manantiais sulfurados e sódicos brotan as augas a temperatura de 28 graus e recomendábanse xa no século XIX. Son capaces de mover o ventre e maila orina. Curan hidropesías, tercianas, hipocondrias, males dormiles e da vexiga, perlesías, reumatismos e cólicos antiguos. Algo deben de ter cando estas e as caldas de Partovia xa foron coñecidas e frecuentadas polos romanos e nós, por non ser menos ca eles, poñémonos a facer cola, seguros de que cando deixémolo Carballiño non vai haber quen pare a nosa viaxe. Pero esta señora, eu conozco esta señora. Usted non é irmán das moreiras de Claro. E que fai aquí? Non manda augas. Xa me parecía a min e usted é igual que un amigo meu. Bueno, será o amigo meu igual que usted. Sí. O mono. É seu fillo, xa me parecía a min. Moi ben. Mira, e con agua podese brindar tamén. Logo brindamos con agua. Deixamos Carballiño cun pouco de pena. Houberamos querido asomarnos ao balcón do Ribeiro e contemplar as vegas de Leiro ou achegarnos ao Pazo de Vanga ou ao barrio Sudeu de Ribadavia, pero decidimos adentrarnos polas terras do interior, cara aos montes de Lalín, pois temos a sospeita de que por estes camiños atoparemos unha Galicia máis descoñecida e insólita que ningunha outra. Tras facer a noite no Iriso, pusémonos a cabalgar polos montes, centeos e praderías que forman as serras do Deza e Trasdeza, deixando a nosa esquerda os cumios do Testeiro e do Candán, que teñen case 1000 metros de altitude e dominan toda a comarca.
No camiño alternan montes pelados con frondosos soutos de castiñeiros. Ás veces a viaxe é un suplicio baixo o sol e outras convertese nun maravilloso paseo entre bidueiros e ameneiros. Esta parte do interior de Galicia que estamos descubrindo vive da agricultura e un pouco da gandeiría, e por dicilo todo, vive illada e vacía de xente sobe. Poderíase dicir sen medo que os concellos do Iriso, Silleda ou mesmo de Lalín viven fora, na emigración. Eche o que hai. As poucas xentes que quedan adícanse ao traballo do campo coa mesma calma e as mesmas técnicas que herdaron dos seus avós e dos avós dos seus avós. Cando chegamos á parroquia de Zobra, as xentes están construindo, axudándose uns aos outros, un palleiro. Xa non cultivan liñares e nin sequera é fácil atopar sementes de liño, pero aínda existen teares nos que as mulleres de Zobra tecen mantas, alfombras e cobertores. Aí que é, corre por um lado, corre por um lado. A nosa chegada, as xentes de Zobra saen a recibirnos ás portas das casas e xúntase un rebumbio de vellas e cativos na praza do pobo, onde nos refrescamos nunha fonte de augas ricas e abundantes. Zobra é o curruncho máis apartado do concello de Lalín. Queda ben lonxe da capital e non ten médico, nin cura, nin farmacia, nin tendas, nin garda civil, nin veterinario, nin teléfono, nin mal raio que o parta. Esta noite hai unha fija, comega hai unha espadela. Esta noite hai unha fija, comega hai unha espadela. Abre as portas, Rosiña, que esta noite irá vela. Abre as portas, Rosiña, que esta noite irá vela. A miña muliña cando vai pro muiño, vai enfariñada cheña de frío, tamén de xigada. A miña muliña sempre vai cargada. Está cansado. E logo que están ensaiando para a festa ou que? Sí. Pois hai que botar outro logo. A ver. É que non nos sailen, que además a ver sabemos, pero nin sailen, nin moi boa voz temos. Pero eu botello a man. Non temos unha mão. Eu detrás. Usted vai adiante. Adiante e o señor, e o detrás de todos. Eso, eu botello a manciña. A Pois ver. moi ben, Usted empece. E un lugariño de Zobra é moi digno de querer. Ten un loureiro no medio, calomea sin arder. Ai, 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 ai. Esta aldeiña de Zobra vive no seu recuncho esquecida de todos. Vive a súa vida sen meterse con ninguén, ollando pasar os anos como os olla pasar a velliña do tear. Nas súas mans, castigadas polo traballo, adiviñamos horas e horas dándolle voltas ao fuso e a roca.
As tecedoras de Zobra cantáronnos coplas e teceron o liño para nós. Imos felices de ter pasado unhas horas neste recuncho de Lalín onde aínda non chegaron as ventaxas nin os inconvenientes da civilización.